Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip. Todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A seca estás a converter no maior problema nestes intres para os viñedos de Rías Baixas. Malia a caída de algunha precipitación na pasada fin de semana, a auga apenas chegou para penetrar os solos. A preocupación aumenta entre os viticultores nunha campaña que, polo demais, se está a desenvolver de xeito moi tranquilo en toda a denominación. Hai algunhas diferencias nas zonas, especialmente en Cambaos, hai máis suba, un 20, un 30% máis, está moi sana, un pouco de preocupación normal, pola seca que temos, ¿no? Que esperemos que chova algo, porque lle fai falta, ¿no? Pero logo o estado sanitario é perfecto, e tamén xogar con estes, temos como uns 10 días de adianto con respecto a outros anos, que é moi importante, porque así podes conseguir que a maduración se produzca dunha maneira aceitada, e tamén te permite logo vendimar máis facilmente. Deixando que caian 4 gotas, máis de 4 gotas para que regue unha rega boa, e despois o mes de agosto que faga tamén calor para vendimar a finales, primeiro de setembro. Mais están a notar esta seca parcelas pequenas, xa que no caso de grandes adegas como o Lagar de Fornelos no Rosal posúen sistemas de rega. É preciso ter unha instalación de rego para poder utilizala en anos como este, especialmente porque non só pensando na cantidad, sino que sin pensando na regularidade dos kilos colleitados cada ano, e especialmente da calidad, porque a planta necesita tamén certa cantidad de agua, que tamén teña certo estrés, porque o viñedo de secano, pero non que teña unha seca excesiva, porque o único que fai é que a planta se queda paralizada. A situación da parcela terá moito que ver no índice de estrés hídrico da planta, xa que en función da súa orientación e composición do terreo, o solo terá máis ou menos capacidade de retención de auga. Nos traballamos co riego, pero sobre todo isto é unha parcela que, como ves, está a unha altitud importante, está super protexida, e como podes escoitar hai manantiais dentro da propia parcela, despois isto está formado dentro dun esquisto metamórfico nesta zona do Rosal. Iso ten que o suelo ten moita humedad, aguanta moita humedad porque é prácticamente rochas que se van as raíces onde van
perforandas para recoller a humedad que necesitan, co cual realmente nesta parcela estamos moi aliviados. Noutras empezamos a sufrir un pouco estrés provenientes do calor. Tamén estou convencido, isto é Galicia, o sea, se non chove na próxima semana, choverá a siguiente, o sea, co cual eso supoño que se arrensa facilmente. Os técnicos da subzona do Rosal coinciden en augurar un ano de boa produción en Rías Baixas, con cantidade colleitada superior a do ano pasado e tamén de moi elevada calidade. As previsións de vendima finais de agosto, principios de setembro. Aquí é unha parcela, como ben dices, completamente distinta. A produción aquí é moi pequena. Estamos falando aproximadamente de media unos 4.000 kilos por hectárea, que é moi por debaixo do que admite o Consello Regulador. Eu lle calculo que este ano temos un pouco máis de uva que o ano pasado, pero precisamente polo que comentaba antes, porque a floración, a purga, foi excelente. Co cual andaremos rondando os 4.000, como moito 4.500 kilos por hectárea este ano. En canto a enfermidades, tamén está a ser unha campaña moi tranquila, aínda que nestes días hai que estar atentos ao control do oidio, xa que con estas temperaturas elevadas e as humidades nocturnas pode proliferar. O 1 de xaneiro do 2014 entraba en vigor a Lei de Calidade Alimentaria, unha norma que obriga as adegas a fixar por escrito contratos cos viticultores que lles vendan uvas e establecer neles os prezos fixos ou variables os que as van a pagar. Segundo o Sindicato Unións Agrarias, na pasada campaña non se estableceu ningún destes contratos en Rías Baixas. Fixeron a vista gorda, entendendo que era o primeiro ano de aplicación da norma e estaban en período de adaptación. Pero esta campaña non van facer o mesmo. Vamos a ser belixerantes no cumprimento da lei. Non deberá utilizar nin siquiera a palabra belixerancia para facer cumplir a lei, porque ese traballo lle correspondería á administración do oficio. Aseguran que o impago das uvas a viticultores está xeralizado en Rías Baixas e a marxe de algunhas pequenas adegas que sí cumpren e abonan o prezo da uva no ano aos viticultores, máis do 70% dos froitos que se recollen levan máis dunha nada sen pagarse. O último ano as adegas tuveron, ou así non lo fixeron saber, sin ter acceso ás súas contas, unha campaña de exportación e de ventas do exterior moi activa, polo tanto non tendría sentido nin que houbera problemas de recollida de uva, nin que houbera problemas de cubrir costes de produción. O problema e a reivindicación son os de sempre, que o prezo do quilo de uva en Rías Baixas supere o custe da súa produción, un custe que, segundo Unións Agrarias, pasou de 0,68 euros no 2006 a 1,13 o ano pasado, mentres que o prezo que se paga a uva seguiu o signo contrario, caeu. No 2006, con contratos homologados, fixábase nun con 30 euros. O ano pasado, sen contratos, apenas superou o euro. O coste de produción está por encima dun euro e o coste de produción depende moitísimo da colleita, do volumen da colleita. Pode multiplicarse un ano como o ano pasado nunha colleita escasa e os costes de produción houve moitos que estuveran por encima de 1,50. Eso nunha colleita normal pois está por encima dun euro. Unha situación insostible que está levando a moitos viticultores a tirar a toalla. Eu conozo casos de incluso de abandono, xente moi cercana que abandonou porque dixo que non podía estar financiando 2 anos ou máis as uvas pois con cartos de algún pensionista ou de outros sitios, que era imposible aguantar máis de 2 cosechas pagando o coste de produción sin cobrar. Unións Agrarias advirte que as sancións que marca a lei polo seu incumprimento son cuantiosas, a partir de 3.000 euros para as adegas por non asinaren contratos ou entre 3.000 e 100.000 euros no caso da gravidade do atraso no pagamento das uvas. Por lei deben abonarse nos 30 días seguintes á vendima ou cando se aproba a colleita. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeo cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o oidio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Esta pasada fin de semana o Rosal abriu o cartel das festas vinícolas do verán.
cun tempo favorable e a boa nova de estar a piques de ser declarada de interese turístico autonómico. A feira concentrou durante 3 días a un gran número de veciños e turistas atraídos pola calidade e riqueza dos viños e dos produtos gastronómicos. Temos máis de 300 festas gastronómicas, solo gastronómicas, e do resto pois temos bastantes festas en Galicia e que a xente pois o que lle gusta é sair á calle, celebralo, estar, facer vida social e dende logo presumir dos nosos produtos gastronómicos, tanto enolóxicos como de gastronomía. 10 adegas, 6 establecementos de restauración e varias casetas de produtos gastronómicos autóctonos ocuparon a Praza do Calvario para ofrecer aos asistentes a posibilidade de degustar os manxares da terra en boa compañía. Son los meses en los cuales consideramos que nuestros vinos están en el mejor momento, en el momento más excelso, y también es cierto que esto es el momento en que también Galicia está recibiendo el mayor número de turistas, con lo cual pues hay que aprovechar para poder dar a conocer todos los potenciales que tienen nuestras variedades, todos los potenciales que tienen nuestros vinos y el saber hacer pues de nuestras bodegas y evidentemente pues todo ese trabajo de enología que se está haciendo. Como cada ano, o Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas estivo apadriñando o evento e que este tipo de citas supoñen un punto de promoción moi importante para os viños da DO o achegarse a públicos do máis variado. Yo creo que en general esa trayectoria, esa dinámica que venimos experimentando durante los últimos años pues en esas fiestas de exaltación de los vinos está dando resultados, está contribuyendo pues a dar a conocer marcas, a que los visitantes, a que todas esas personas que se acercan pues a Galicia tengan la posibilidad de conocernos, de probar nuestros vinos, de degustarlos y que luego sean amplificadores o embajadores de los mismos y al mismo tiempo también pues que las gentes de Galicia pues sepan que aquí estamos, cómo estamos haciendo las cosas, tengan oportunidad también para degustar esa nueva añada si todavía no lo han hecho, conozcan bodegas nuevas, que también es un momento importante, etcétera, etcétera. O sea, yo creo que al final tienes bueno, pues una serie de circunstancias y hay que aprovecharlas. Viño e gastronomía son a bandeira da Festa do Rosal, pero os atractivos que ofrecen van máis aló. Carreiras infantiles para nenos, carreira 10K que celebramos o domingo en deporte, visitar os distintos puntos de interés como poden ser os muiños que estamos traballando a ver se conseguimos, como dixo a directora, aí uns proxectos que están aí en marcha e esperemos que consigamos. Os sendeiros de pescadores, os puntos de interés turístico, combinar as andainas para visitar bodegas. Vamos, un fin de semana totalmente completo donde podemos descansar, disfrutar e celebrar o éxito desta feira. O co destacado está a tomar o deporte. A celebración da 10K Feira do Viño contou por segundo ano consecutivo cunha gran afluencia de deportistas que percorreron un treito que incluía os viñedos e as adegas Terras Gauda, Valmiñor, Santiago Ruiz e Quinta de Couselo. 10 kilómetros a través dos viñedos importantes desta zona, ¿no? Por lo tanto, é perfecto, eu creo, ¿no? É como todo, o deporte con moderación, o deporte o que cada un pode facer. En este caso, o viño tamén, o viño con moderación, o que cada un pode beber, eso é perfecto. A diferenza do ano pasado que choveu a mares na inauguración, este ano o tempo acompañou durante a fin de semana e con el a elevada afluencia de visitantes. Acabamos de inaugurarla, unha botelliña, un pulpiño, uns calamares, moi ben, Sí, no, la comida todo fantástico, la gente genial. Cuando consumo blanco es siempre de aquí, de Rosal. Que nunca habíamos venido a Galicia, hemos ido a otra parte de España, pero nunca aquí nos han hablado de Galicia, del paisaje, de los mariscos, del ambiente, y es precioso, nos encanta. Pasada a Festa do Rosal, Meaño toma o relevo esta fin de semana coa súa Festa do Viño de Autor, e na primeira fin de semana de agosto, o Albariño en Cambados. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do mildeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome.
Os datos do último informe publicado polo Observatorio Español do Mercado do Viño con balance a marzo deste ano indican que España continúa a fronte do crecemento mundial das exportacións de viño a granel, mentres que Italia é líder en ventas de escumoso e Francia en valor. No tocante a España, o noso país exportou no interanual a marzo 355 millóns máis de litros de viño a granel, o que significa un aumento do 37% con respecto ao ano pasado. No tocante a envasado, exportáronse 42 millóns máis, un aumento do 5,7%, aínda que seguimos sendo o provedor máis barato en envasado en granel en mosto e o segundo en escumoso. Os viños da denominación de orixe en Rías Baixas participaron nos últimos días en dúas accións promocionais en Irlanda e Estados Unidos. No caso de Irlanda consistiu nunha cata guiada polo xornalista especializado Leslie Williams no considerado como mellor bar de viños de Croc, o Latitude 51. Williams dou a coñecer aos 37 asistentes as características do Rías Baixas mediante unha mostra de 7 marcas. No caso de Estados Unidos, o evento tivo lugar en Boston, onde se presentaron 6 marcas de Rías Baixas a prescritores de importantes canles de hostalería e alimentación estadounidenses durante a celebración do evento Taste the Nation. A última edición do concurso Wine from Spain Awards concedeu ao albariño Turonia 2014 da adega do Rosal Quinta de Couselo o premio ao mellor branco español do Reino Unido. A adega conseguiu colocar tamén outros 2 viños entre os 100 mellores brancos do país, unha clasificación na que se colaron outros 5 Rías Baixas elaborados polas adegas Señorío de Rubiós, Agro de Bazán, Señorío de Sobral e Pazo de Señoráns. O deseñador galego Jorge Vázquez será o encargado de deseñar a etiqueta da nova edición limitada que sacará ao mercado Mar de Frades. Vázquez toma así o relevo aos creadores Albarno, que no 2014 fixeron un modelo inspirado na posta de sol para vestir a característica botella azul desta adega. O capítulo do Serenísimo da Festa do Albariño celebrarase como é tradición no Pato de Armas do Pazo de Fefiñáns. Así o trasladou o responsable do capítulo Pedro Piñeiro ao goberno local de Cambados, que pretendía este ano sacar o acto á Praza de Fefiñáns para facelo accesible a máis público. Dende o capítulo alegan razóns de seguridade. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendos dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda a Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.